Ben, a seguinte persoa que está connosco é Rosana Rodiles. Ela é a responsable da Biblioteca do CEIC de Pazos, de Ferrol. É un centro que leva moitísimos anos no Plan B. E unha das súas características, e por iso a chamamos, entre outras cousas, é porque é unha biblioteca inclusiva con un alto porcentaxe de alumnado de etnia xitana. Entonces, para ampliar tamén a nosa mirada do que é a inclusión, pois a temos aquí. Gracias. Bueno, bons días. Vexo caras así algunhas coñecidas que mellor xa escoitastes falar da nosa Biblia algunha vez. Non sei ata que punto vos vou a poder eu ofrecer. Eu traio unha escolma de actividades que facemos no centro dende hai moitísimo tempo e que están enfocadas todas a que a biblioteca e toda calquera actividade que se faga no centro que intente ser inclusiva, porque a parte dese alumnado de etnia xitana que temos, pois hai moito alumnado con problemas de aprendizaxe, con problemas de conduta, e entón necesitámoslo así, necesitamos que sexa así. O noso centro é un centro moi pequeniño, aínda que a súa capacidade é grande porque foi un centro que tivo moitísimo alumnado, pero hai moitos anos. Vai perdendo sistemáticamente alumnado, é algo contra o que tentamos loitar, ofrecendo un colexio, eu creo que ofrecendo, como di isto, moitas oportunidades para todos e para todas, pero estamos nunha zona semirural en donde hai outros centros arredor, algún colexio privado tamén, que se incorporou ao Plan B recentemente, incluso. Entón, entre unhas cousas e outras, esa fama de ter alumnado xitano que bota para atrás a moitos papás, que sabemos polo que nos van comentando as familias dos que creen todavía e apostan polo ensino público e por nós. E entón, comentarios que escoitan de outras nais ou pais, de como podes levar ao neno a un centro así, sabendo que hai ese ambiente, este tipo de comentarios que fan bastante dano. Eu vou tentar amosarvos moitas pequenas ideas e actividades que eu sei que a maior parte delas probablemente xa levaredes a cabo no voso centro. Nós estamos funcionando con unha biblioteca máis ou menos como a que ides ver dende o ano 2004. Foi un ano no que chegamos algunhas profes novas e con ganas de poñer unha biblioteca a funcionar, e comezamos no 2004 e a partir de 2006 entramos no Plan B. Estamos no Plan B de 2006. Esta é a nosa biblioteca. Puxen esas 4 fotos que me parecen adecuadas porque a biblioteca sufriu transformacións ao longo destes anos, varias transformacións, cando menos 4, falando de tirar tabiques e todo eso, pero en diversas fases, e agora actualmente está así. A primeira fotografía que vedes aí é a parte de fora. Se reduciron os pasillos para poder ampliar espazos dentro, e esta que temos aquí ao lado é por onde entramos á biblioteca. Ten 2 portas. Esta é, digamos que, a porta principal. Aquí a man dereita, que non se ve, está o ordenador de xestión e xa comeza o que é a biblioteca, o espazo para os máis pequenos. Este espazo era a biblioteca antiga. Despois aquí, nesta de aquí abaixo, temos a primeira ampliación. Aquí faltan 2 sofás. Nos todo o mobiliario que temos o temos con rodas, e entón para as actividades movémolo continuamente, e os sofás son estes sofás forrados desta tea plástica como este que vedes aquí fora, e temos un montón deles, pero ímolos movendo dependendo das actividades que fagamos. Entón, digamos que esta zona que está aquí é unha zona de lectura e de traballo para os nenos de lectores autónomos e expertos. E despois, nesta última zona, que foi a última tirada de tabique, anexionámonos á aula de informática porque non pintaba nada soa, entón dixemos esta para dentro da Biblia, e aí metimos todo o que é libro de consulta,
metimos a zona de audiovisuais, metimos os ordenadores e mesas de traballo tamén. Entón, hai diferentes recantos para escoitar música, para os ordenadores para traballar, investigar, que lles decimos, ou xogos que temos metidos no ordenador porque tentamos controlar moito o acceso a internet, etcétera, etcétera, que xa sabedes. E logo zona de consulta en papel. Esta é a nosa biblioteca. Chispa, que se estivestes por aí fora xa coñeceríades, Chispa creámola no ano 2004 a raíz dun concurso que fixemos cos cativos. Nos inventamos un conto no que Chispa aparecía nun libro e a sacaban dun libro cheo de pó e levaba ali moitísimos anos parada, que eran os anos que levaba parada a biblioteca. A biblioteca funcionaba de empréstito, pero non tiña outra función máis que eso. Entón, levaba todos eses anos parada, contámoslles un conto aos nenos nos que tiñan que tentar imaginar como sería Chispa, porque Chispa era unha meiga, e as meigas non se lles pode facer foto porque en daquella fagas non sae. Entón, de aí, argallamos que creasen un personaxe, a gañadora foi unha nena, creou unha personaxe, temos o cadro do seu debuxo colgado á entrada, se ve ali en pequeniño, pero despois nos lle fixemos un lifting co Photoshop e entón a personaxe final pois é esta Chispa que tedes aquí. A Chispa a utilizamos absolutamente para todo, é condutora de todas as actividades que facemos no centro, e as actividades que facemos no centro xurden todas da biblioteca, ou sexa que todo é un entramado que xira en torno á Chispa e á súa biblioteca. Por exemplo, puxenvos estes exemplos de aquí pois porque arriba, aínda que está un pouco escura, porque esa foto se fixo coas luces apagadas, esa foto é pois dunha chegada dunha maleta de Chispa. Chispa trae as novidades ao centro e entón, ao ser meiga, tampouco se deixa ver nunca, normalmente chega de noite ou en algúns momentos en que a xente está despistada e deixa os libros. Sempre ocurre que no Nadal xuntamos un montón de libros e entón creamos moita expectación. O día anterior os profes traballamos na biblioteca e entón despexamos todo de mobiliario e enchemos aí, pois desta vez eran 120 libros, me parece, novos. E entón poñémolos en plan, todos colocados, coas luces encendidas e cunha cortina negra, non sei quen dicía antes, eu acordábame, cunha cortina negra que tapa a porta da biblioteca, co cal queda todo a escuras e só deixamos as luces que nos interesa, para crear un ambiente máxico, porque nós xogamos moitísimo con ela. Chispa é unha meiga e entón todo eso intentamos contaxialo. Contaxiamos aos nenos sempre esa expectación, esa maxia, ese tal. Creamos un ambiente precioso, ata tal punto que recordamos cando foron os comezos de Chispa na biblioteca, cando empezaba, había nenos de infantil que xuraban que acababa de vela pasar voando. E recordo a imaxe dun neno pequerrechiño chorando no colo da profe, e a profe dicíndolle: non te preocupes, pero si Chispa é moi boa, non sei que tal. E recordo, ese neno xa está en segundo bacharelato, pero teño esa imaxe grabada, porque chegan a crer en Chispa case tanto, conseguimos lograr unha personaxe case similar a uns Reis Magos ou a un Papá Noel ou a un apalpador. Aquí abaixo, por exemplo, esa silueta de Chispa en negro, como vedes aí, pois ten un texto. Quero dicir, na revista de fin de curso, onde contamos todas as experiencias, hai entre 8 e 10 páxinas dedicadas á biblioteca e sempre aparece ela e sempre utilizamos a súa silueta, todo para lanzar mensaxes. Se aparecen mensaxes polo colexo adiante para iniciar algunha actividade, sempre aparece ela. E despois, algo moi importante, está esta caixa de correo que tedes aí, Cartas para Chispa. Esa caixa de correo funciona así tal cual. É dicir, Chispa comunícase co alumnado de dúas formas. Por un lado, con cartas que son xerais para todo o alumnado cando chega a maleta coas novidades, non? Sempre aparece unha carta en donde explica que é o que vai nesa maleta, que actividades temos próximas, entón animando aos nenos e as nenas a que participen nelas, pero despois, aparte diso, e isto xa é un chollo de ananos, así directamente, pois hai cartas personalizadas. Entón, aí, nesa caixa de correo, os nenos botan cartas, pero despois Chispa contesta particularmente de un en un a cada, os personalizado.
Ai, querida Michelle, que ilusión me fixo a túa carta, pois non sabía que teñas problemas, pero non te preocupes, porque xa sabes que sexto é un curso moi complicado. Obviamente, os maiores saben que Chispa somos nós. Pero entran no rollo tamén, e entón sempre lles pedimos, a medida que van subindo de curso, sempre lles pedimos colaboración para manter en torno a ela pois ese halo de maxia que a envolve, co cal pois permite que as actividades sexan moito máis bonitas. Esas cartiñas que vos digo eu que Chispa contesta, aparecenlles cando Chispa recolle correo e se pon a contestar, aparecenlles nas súas mesas enrolladas cun fío, cunhas pegatinas, todo así moi... digamos que coidamos moito a posta en escena, co cal eles pois tragan máis e máis, lles chega máis. E despois tamén utilízano para pedir libros. Pedir libros para que se merquen, como fondos de biblioteca. Entón, aí tamén os maiores xogan un papel importante, porque se realmente, profe, que nos falta o último de futbolismos, o último de, non sei, bueno, de Diario de Greg, este tipo de cousas. Entón, a resposta sempre é a mesma, pois xa sabes, buzón e bota a carta e tal. Entón, facémolo tamén para solicitar, para pedir fondos para a biblioteca. E a partir de aí, ás veces aparecen coleccións de libros que acaban de pedir en riba da persoa que os pediu, bumba, coa carta en riba e lle di isto para que o leves á biblioteca, que antes de que o leves para casa hai que catalogar e incluir nos fondos de Biblia e tal e cual. Bueno, así é como tentamos que vaya funcionando. E agora comezo pois con un listado de actividades, de moitas das actividades que imos facendo. Os recreos na biblioteca funcionan moi ben dende sempre. Ás veces nos sirven para ver carencias nalgúns nenos, porque, aínda que nos encanta que a biblioteca, por momentos, se encha de xente, non sempre se enche de xente. Hai épocas en que está con menos alumnado, pero hai momentos en que asiste moitísimo. Pero tamén nos sirve para ver quen sube, porque realmente e apaixona estar alí cos seus amigos, momento que utilizan tamén para escribir cartas para Chispa, ou cartas ou para os maiores do cole, ou para ver libros ou tal, pero tamén ves quen sube porque está escapando do recreo directamente. É dicir, que ás veces é un arma de doble filo. Ás veces sabemos e percibimos en donde hai algún problema de relación, no alumnado maior sobre todo, cando de repente aparece algún neno que non é usuario habitual e de repente vemos que empeza a pasear pola biblioteca sin rumbo fixo e exactamente sin saber a que. Co cal, bueno, entre eso e o buzón, ás veces detectamos problemas entre eles, problemas de relación. Aquí hai un equipo de biblioteca de nenos que non hai ninguna foto aquí agora mesmo. Bueno, fixémosles uns mandiles en donde parece Biblioteca Xoan Farias e tal, para que se distingan un pouco do resto dos pequenos que suben, pero normalmente do que se encargan é de manter un pouco a organización de libros nos andéis, aínda que iso é un labor propio noso de profes, porque se desorganizan moito. Tamén temos os marcadores para colocar, cando quitan un libro das estanterías, para poder colocalo no seu lugar, pero aínda así hai desorganización, eso teño que recoñecelo. Pero despois, basicamente, os nenos maiores tenden a facer de lectores cos nenos pequenos. É unha biblioteca na que hai moitísimos recantos, como vedes. En total son 150 metros cuadrados, máis ou menos agora. Polo tanto, sí que temos espazo para facer cousas. E, ademais, tamén utilizamos o espazo exterior, tanto na propia entrada, que temos ali montados sempre libros e exposicións, con 2 sofás, como abaixo, na entrada da biblioteca, na entrada do colexio, en donde ás veces decimos, bueno, si Mahoma non vai á montaña, non, a montaña vai. Baixamos ás veces exposicións e facemos moito mural ali na entrada tamén. Bueno, dicíavos que os maiores normalmente atenden aos pequenos e moitos deles constame que están facendo pois os primeiros inicios de escritura, porque o de carta Chispa e como se pon... e aí están titorando. Leen libros, etcétera, etcétera, moitos dos que estivestes vendo aí fora, e digamos que son uns momentos
moi agradables. Estes contacontos que temos aquí son nas horas do recreo tamén. E eu considero que quizáis sexa a actividade que, non sei, eu creo que máis exitosa, porque tendo en conta que na hora do recreo e que é unha actividade totalmente voluntaria, pois ás veces xuntámonos, claro, non vos lo dixen, pero somos un centro pequeno, agora mesmo temos 50 alumnos nada máis. Ás veces nos xuntamos na hora do recreo pois entre o 30 ou o 50% do alumnado que suben a escoitar aos compañeiros. Os contacontos dos recreos normalmente son dos compañeiros. Algún profe ás veces pica, pero normalmente son dos nenos. Cando facemos algúns os profes noutros momentos, ainda que algunhas veces no recreo tamén, pero bueno, noutros momentos. Pero aquí hai todos os anos unha cantidade tremenda de contacontos. Isto que teño aquí son enlaces a moitos deles, a ver, non sei. Vamos a ver se funciona ben e se non continuo, porque por iso metín moitas fotos aquí, por se acaso non aí van os enlaces. Non sei se está indo ou non está indo. Bueno, sempre facemos o mesmo cos contacontos. Cos contacontos sempre poñemos, primeiro presentamos o conto que vai ser con un cartelón grande que temos para que o publiciten os propios nenos. Despois é a sesión de, bueno, se escanea o libro porque sempre vai, ou case sempre vai con apoio na pantalla. E despois contan o conto os pequenos e sempre, falta a primeira vez que non o teñamos feito, sempre se fai un pequeno recordo. Ás veces o fan os nenos, ás veces me mandan un prototipo e despois facemos fotocopia. Bueno, o caso é que da actividade sempre saen os nenos con un recordo. Estas son dúas nenas de etnia xitana. Prácticamente todos os que puxen aí con enlaces, case todos, son nenas ou nenos de etnia xitana, case todos. Pero hai moitos máis contacontos, porque no cole hai outro alumnado tamén, pero o alumnado de etnia xitana témolo de escoitadores de contos ou de contacontos en todas as sesións. En todas as sesións. Eles non fallan, sobre todo as nenas. Se coñecedes un pouco as características deste tipo de alumnado, os nenos normalmente son os que máis problemas de conducta manifestan no centro, porque coas nenas ata a día de hoxe nunca tivemos problema. E non só non ter problema, sino que normalmente son tremendamente traballadoras e se deixan a pel e traballan un montón e participan en todo. Sempre facemos foto de grupo final con cos cativos, vedes, aí estaba, sempre poñemos o conto detrás, normalmente. Minimizo. Bueno, despois tedes, se queredes, acceso ao blog, Biblioteca Xoán Farias, e aí entrades en todos os enlaces que haxa. Este é o cartel que vos dicía. Como lle puxemos esa parte de vinilo, pois aí borran e escriben. E entón o cartel sempre é o mesmo. Aí vedes este trío que temos aquí abaixo, pois un neno de quinto cunha adaptación curricular de segundo, un neno portugués, este de aquí, outro neno de etnia xitana que apenas sabe ler. Para eles é un esforzo tremendo, pero non vexas cada vez que reciben os aplausos finais dos compañeiros e que entregan os recordos para eles e que fan a foto e despois o ven colgado no blog, realmente unha experiencia total. Son diferentes contacontos ao longo de moito tempo. Aquí hai mesturadas fotos antigas e fotos modernas, fun collendo así, facendo un remix, collendo o máis significativo. Poño aí contos en linguaxe de signos porque agora mesmo non temos ningún neno xordo, pero tivemos, marchou hai 2 anos, e foi un centro de referencia hai moito tempo o colexio, pero antes de que chegase no 2004. Despois quedaron nenos xordos, polo tanto,
sempre que tivemos oportunidade poñíamos en contacto con eles, coa Federación da Asociación de Persoas Xordas, que teñen esta actividade para os centros. Supoño que xa estaredes máis que sabedores disto, vamos. E tamén algúns contos que facían os propios profesores. A profesora de AL, en combinación coa titora dese neno, foron traballando moitos dos contos que se fixeron. E outra das actividades é a elaboración o profesorado, co alumnado, sobre todo en aulas pequenas. Esta profe é a profe de religión evangélica, temos dúas profes de religión, pero a de evangélica está basicamente polo alumnado de etnia xitana, aínda que hai outro alumnado que non é de etnia, que asiste á clase de religión evangélica. Entón, ela traballa moito con eles, elabora os contos en grande, e o conta sempre con eles. Aí temos outro lendo conto con pictogramas, Rafa, e nos enlaces, bueno, vedes as sesións tamén do contacontos en sí. Este vermello, azul e amarelo, que foi outro máis, que está aí fora, que puxen esta foto porque outras veces, moitas das veces, as sesións de contacontos non quedan aí, senón que se fai algunha actividade a posteriori. Por exemplo, a ver se enlaza rapidiño e vedes ainda que sexan fotos. A ver. Enlazan a posteriori con unhas actividades que xa facemos fora no pasillo, porque xa veredes a cantidade de xente que se apunta, claro, e isto era bastante apetitoso, porque era mesturar as cores. Estamos falando de mesturarnos, de adaptarnos, de acollernos. Pois aquí facíamos o mesmo, pero con pintura, co cal isto era unha actividade non obrigatoria, pero que se acaba convertindo, ou seja, eses días o patio queda prácticamente baleiro, porque, claro, mola máis isto. Sigo un pouco máis. Agora entramos nunha parte de actividades que se fan todos os anos e que xa forman parte, aos nenos as teñen bastante interiorizadas, porque algunhas, que agora vos vou ensinar, realmente xa son demandadas por eles. E se que algún ano nos despistásemos de facer algunha que xurdiu algún ano, pero que non tiñamos previsto que fose repetitiva, pois eles mesmos se encargan de preguntar, non sei que pasa se este ano non vai haber non sei que. Bueno, o teatro, que de donde menos enlaces puxen, o teatro é, normalmente facemos dúas ou tres sesións de teatro ao longo do curso. Unha normalmente coincidía, agora non tanto coa época de Nadal, pero despois, en fin de curso, ou Letras Galegas, e o 27 de marzo, que é o día da celebración, o día do teatro, sempre preparamos en todas as aulas algunha pequena peza. Pode ser teatro lido, pode ser teatro representado, e como facemos coincidir co Día da Poesía, celebramos Día da Poesía e o Teatro, que xa sabedes que é o 21 e o 27 de marzo, pois entón todo eso queda recollido, non sei se veríades aí fora, hai uns libros, ou seja, todas as poesías que se leen nesas celebracións e todas as pezas de teatro que se representan, todo iso queda recollido nun libriño dese curso, con fotos das representacións, cos textos e despois con quen participou nesa actividade en concreto. Co cal, digamos que nos vamos elaborando o noso propio fondo de libros de teatro, que, digamos, xa son pezas que veñen ben, que sabemos que son representables, porque non todo o teatro está adaptado para ser traballado, entón nos estamos facendo con unha colección interesante. E agora estas actividades de poesía, como por exemplo esta, Hai versos para min. Hai versos para min simplemente, e xa naceu hai moito tempo, pero seguímolo facendo ano tras ano, ideámolo así en grupo de decir, vamos a regalarnos versos. Creamos unha plantilla e nesa plantilla, que les piden en conserxería, teñen que ou ben escribir inventando un poema ou ben copiar un poema dos libros que teñamos na biblioteca. E ese poema, na parte de abaixo, leva unha zona de dedicatoria. Entón, adícaslo a algún compañeiro ou algún profe. Entón, dependendo un pouco dos cursos, eso é verdade. Pero houbo cursos de
de prolongar a actividade durante un mes máis, porque a medida que recibían poemas, eles contestaban. E entón empezaron a mesturarse, a cruzarse poemas dunhas clases a outras, tocaron o corazón de algúns profes, entón os profes sentíronse na necesidade de contestar, o cal aquelo era interminable. Pero é unha actividade moi bonita e que deu moi bons resultados. A ver, aquí hai... Non, deixame ir para atrás e entrar aí. Co cal traballan, esa é a plantilla, vedela aí. Hai versos para min, por certo, teñen que ir a buscar o verso á biblioteca. Teñen que preguntar a fórmula máxica e hai versos para min e ali a profe que estea de garda ou o alumno, ás veces dos maiores, é quen distribúe os versos. E cada mañá as colas eran e as carreiras, con enfados polo medio, porque ás veces chegaba a haber certa tensión de ir a ver. Entón, vedes, pois eso, os pequenos e copian e aí os están colocando. Te sorprende cando encontras alumnos que non te esperabas nunca na vida escribir poesía ou copiar poesía e teñen un corazón algúns que non vexas ti dos maiores, que alucinas e te levas grandes sorpresas, Despois, ademais, xa entran os amoríos, entón xa guai. Pero bueno, así. Algún cunha presentación máis coidada, outra... E versos ao teléfono, outra das actividades, aínda temos vasos ali na biblioteca que de cando en vez alguén colle. Eses vasos son os vasos comunicantes teléfono de toda a vida, coa tanza, e o que teñen son escritos poemiñas. Entón, algúns non sabían que era eso, Tivemos que explicarlles, vou entrar aí, tivemos que explicarlles e que despois os podían utilizar como lles dese a gana, pero en principio había que ler o poema que levaban escrito. Ata aí. E tamén, cada vez que facemos algunha actividade que sexa lúdica, cando se enche a biblioteca, o pasillo de xente. Esta actividade titulámola Poesía por un tubo, xogando coa palabra, que fose moita poesía, pero que tamén estivese recitada a través dun tubo, e que estaba recitada a través de tubos. Pois aos maiores fíxolles moita graza. Así que primeiro houve un traballo plástico nas aulas, pintaron tubos como lles deu a gana, despois expuxémolos e despois recitáronos. Non houve máis. Tamén traballamos o cómic, a banda deseñada, pero isto xa máis a nivel de aula, de momento, pero sempre cos libros da biblioteca. A biblioteca sempre está presente, ou ben porque aporta fondos, ou ben porque deseña a actividade, ou ben porque apoia a actividade. Neste caso, todos os libros que traballamos estaban na biblioteca. Traballamos a partir dun libro de texto de xerais que traballa o cómic, pero a partir de aí o alumnado de sexto é moi pouco este ano, son 5 nenos. 5. E entón, a partir dese libro estivemos traballando cómic, pois eso, planos, encadre, ángulos, globos, todo. Fixémolo, buscamos exemplos, fixemos un traballo bastante xeitosiño e entón despois esa práctica que estiveron traballando eles, cada un deles repartiuse e cada un deles traballou con alumnado de quinto, porque os temos xuntos na aula, para algunhas das materias están xuntos. Entón, foron profes dos seus compañeiros e unha experiencia moi boa tamén, claro. Despois, a parte de exposición oral e exposición de traballos como esta, unha vez máis Cristina, profesora de etnia evangélica, pois o traballo que fixo aproveitando o 500 aniversario da Reforma Protestante, e os dous nenos que ten en sexto de etnia xitana son da religión evangélica, polo tanto, fixeron ese traballo, un traballo bastante complexo, que despois expuxeron só diante do alumnado de quinto e sexto, dos seus compañeiros, a nivel de aula. Esta exposición de traballo foi a cargo dos nenos de primeiro e segundo,
digamos que foi o colofón a un pequeno proxecto do primeiro trimestre, este curso, igual que este que acabamos de ver, un proxecto do corpo humano. Unha preciosidade, porque curraron un montón. Aquí a biblioteca non nos podemos poñer medallita, aportamos os fondos e preparamos as imaxes que ides ver aquí, pero a exposición foi total. Mirade, bueno, puxemos en plan globos para que ao velo lles parecese máis... Nos xuntaron... xuntáronos na zona de audiovisuais porque fixeron unha invitación tamén ás familias para que asistisen a ver o traballo que fixeran. Os nenos de primeiro e segundo que están xuntos na mesma aula tamén son 17, xa vedes, temos todo xunto, infantil está nunha aula, primeiro e segundo noutra, terceiro e cuarto noutra, quinto e sexto noutra. Entón, primeiro e segundo preparou isto e mirade máis ou menos para que vos fagades unha idea. Eu fun resumindo así con unha frase do que se encargou cada un deles. Somos diferentes, pero son moi importantes para coñecer o mundo que nos rodea. Estamos falando dos 5 sentidos. Este pequeno é autista, ten un certo grado, pero bueno, conseguiu estar de pé aí diante, que xa non é pouco, e decir esas partes do corpo total. E así foi pasando a sesión. Vedes que as maquetas que fixeron foron moi elaboradas. Este pequeno explicou como funcionaba o corazón, como bombeaba, e os pulmóns. Este é un cafre, pero fixo moi ben. E aquí xa chegou a parte mellor de todas, porque botaron auga, beberon, e entón se formou un pequeno charco, pero un charco, sin importancia. Bueno, aquí vedes cal era o público. O público éramos o resto do colexio, mailos pais, mailo profesorado, e mirade o que é. Somos un centro moi chiquitín e realmente cando invitas aos papás, ao ser un cole nunha zona semirural, pois tamén somos usuarios de autobús, co cal realmente calquera actividade que queiras facer fora do horario escolar pola tarde veñen 2 papás, pero charla da Policía Nacional todo ten que ser pola mañá, e pola mañá veñen os que poden, os que non traballan. Entón, realmente, as condicións ás veces dis, que pena, a min dadesme así un pouco de envexa aos coles que esteades no centro da cidade, que sabes que convocas aos papás, bueno, eu que sei, aínda que só che veña o 20%, pero están aí ao mellor ao lado da casa, pero no noso caso non, e non veñen. Bueno, algúns veñen, pero... Bueno, e esta pequena, que é a pequena do grupo, ademais, pois, esta rematou e preguntou se había dúbidas. Non máis, bonecas viaxeiras, se vistes aí, bueno, pouco máis vos podo dicir que o que hai aí. Esta actividade é unha actividade que xurde e que a traballan a profe, basicamente a profe de infantil, pero que creou aí foi unha pasada porque o fixo con moito cariño e con moito detalle, e entón a verdade é que as familias, os papás e as mamás reaccionaron moi ben e entón enrolláronse moito. É dicir, nunha primeira etapa estas bonecas chegan ao cole e chegan ao cole á clase de infantil, a profe lles explica que veñen de moi lonxe, que necesitan o cariño e que necesitan coñecernos porque non saben nada de nós, e entón pasan un primeiro tempo na aula. Pero despois, cando xa teñen confianza cos nenos,
pois os nenos as poden levar para casa. Entón, as levan para casa durante a fin de semana e a volta as traen, non? Nesa fin de semana do que se trata é de que cos seus papás, mamás ou con quen estean, lles axuden, lles vayan aprendendo e ensinando palabras en galego e lles expliquen que actividades fan na casa e que actividades fan fora da casa. Entón, os levaron ao Racing de Ferrol, leváronos a ver o partido de fútbol, outro monta no tractor, outro ves fotos de Chupete o neno e outro dormindo co libro, quedándose dormidos no sofá da casa, tal. Os papás mandaron moitísimo material. A maior parte deles están recollidas nas libretiñas que están, trouxen dúas libretas con cada boneca, viñeron dúas libretas, en esas libretas hai un montón das fotos que enviaron os papás e aparte están as palabras que escribiron os nenos, ou ben cos papás ou ben coa profe. Conclusión, o que é en si a actividade é unha actividade que dá moitísimo xogo, porque unha actividade que lles gustou moito e aos papás tamén. A profe lles manda a forma de traer material e todo eso é a través de un pen, e entón mandalles todo o material de roupa, por se hai que cambialos de roupa, bueno, montou todo, e aparte nunha pequena carpetiña o pasaporte, o DNI da boneca e tal, e un pen para que eles manden as fotos, as imaxes que fixeron. Aí se van con elas para casa. Bueno, outra das actividades foron cazas do tesouro. A primeira que fixemos foi, pois así, con motivo para celebrar o Día da Paz, e entón os libros aos que chegábamos, que ahora vos conto, eran todos libros que tiñan relación co Día da Paz. Básicamente, tanto esta como, aí vedes dúas imaxes, pero como esta que vos vou poñer aquí, por exemplo, que foi outra de ler ciencia na biblioteca, pois a estrutura é a mesma. Repartimos ao alumnado, claro, somos un centro pequeno e podémolo facer, pero bueno, eso podes extrapolar a calquera centro, ainda que sexa grande, só que con grupos máis reducidos, pero nos repartimos ao alumnado, todo o alumnado mesturado por idades, por capacidades, por necesidades, todo en grupos. Neste caso, por exemplo, de ler ciencia na biblioteca son 8 grupos e 8 ubicacións no colexio. Entón, se lles entrega un plano, se lles entrega unha folla cos roles que cada neno vai ter e uns cartéis grandes que levan colgados. Vou pinchar aí, vos vou explicando. E entón, no que consiste en ir facendo unha serie de probas nas diferentes aulas. Estas probas estaban relacionadas todas con ciencias e en cada sitio van conseguindo unha peza que forma parte dun puzzle, deixame ampliar, que forma parte dun puzzle e con todas as pezas o que van a compoñer é a carátula dun libro, a portada dun libro. Con esa portada do libro, cos datos que están na portada do libro, van a conseguir a etiqueta dese libro. E coa etiqueta dese libro poden chegar á biblioteca, ao andel onde ten que estar colocado ese libro. Por iso, de aí que os grupos sexan mixtos e que estean mesturados por edades, porque cada quen vai ter o seu papel e os que van a buscar a etiqueta e o libro na biblioteca van a ser os maiores. Entón, collen ese libro, cando teñen ese libro, dentro hai unha chave de papel que puxemos dunha cor que se corresponde co seu equipo e con esa chave simbólicamente abren o cofre e dentro do cofre están os premios e os premios eran as libretas de bibliotecas escolares, os bolígrafos, os marcapáxinas, cousiñas que vamos xuntando. Eses eran os premios, pero chegan aí, aquí tedes o que é toda a explicación, quen é o profesorado encargado, que material se necesitou, cales eran as fichas, cales eran os libros, en que consistiu cada unha das 8 probas, a onda sonora, o circuito eléctrico, imáns e compás, composición de palabras en inglés, porque tentamos que fose, pero palabras en inglés relacionadas con ciencia, todo xiraba en torno á ciencia.
vasos comunicantes, no ximnasio, medición e peso de corpos, medíronse eles, as distancias, flotabilidade. Isto foi a solución para que os profes tivesen saber como se solucionaba o final e a temporalización. Isto, se alguén quixese, realmente está ben, eu creo que está moi ben explicado e podedes acceder ao que é a actividade que está ben. Que? Non. Entón apuro, acelero. Bueno, pois aquí hai, eses eran os regalos, aquí hai as chaves cos libros, aquí abaixo vemos diferentes únicamente sabes que podo facer? Pasar dos enlaces porque fun poñendo algunha foto por se acaso había problemas de enlaces e acabo de dar ya escape. Ben, aquí hai algunha foto por si fallaban os enlaces ou algo. Aí vedes os cartéis que levábamos para colocar, aí vedes un grupo, por exemplo, dirixido polo capitán, o vixía controla os pequenos que non se perdan, os outros axudan a facer as actividades, como pasar o aramio sin que toque, sin que soe a alarma, sin que se encenda a luz. Este era un dos nenos xordos que vos dicía antes. Ver. Alberto. Aí están medindo os corpos, os vasos comunicantes, formar as palabras en inglés, aí están os percorridos, bueno, vedes, aquí están chegando á biblioteca a conseguir o libro, etc. Estas son outras dúas actividades que teñen relación directa tamén coa biblioteca e que se fixeron tamén con grupos mesturados. Tanto escritores na biblioteca como detectives na biblioteca. De detectives na biblioteca prácticamente perdimos o que son as imaxes, bueno, pero de todas formas está, si no enlace está os dípticos que preparamos. Detectives na biblioteca, os profes preparamos dípticos, cada díptico está relacionado cun libro en concreto. Entón, ese grupo collía ese libro e trataba de resolver as preguntas, de facer as actividades que propoñía o díptico. Viña a bibliografía por detrás, a donde tiñan que ir, e algunha páxina de internet en donde podían ampliar coñecemento para cubrir esa ficha e a través de aí podían encargarse de facer o díptico. E o de escritores na biblioteca é unha actividade de creación literaria que xurde a partir do libro Artefactes, non sei se o coñecedes, un libro de Calandraca que xa ten os seus anos, a actividade tamén, pero volvímola a facer. Ese libro é unha caixa estoxo, está aí me parece, unha caixa estoxo que dentro ten un libriño, unhas instruccións e unha bola feita con papel de periódico, que eso pódese facer, quero dicir, é unha actividade que podemos plantexar e facela nós mesmos, unha bola de papel de periódico prensada e con alquil, en donde se leen certas palabras. Entón, para resumirvos, a actividade consiste en que a partir desas palabras se creen historias novas. O que plantexa o libro é unha nena que, como ve que a súa vila está en perigo, porque é invadida, tal, bueno, colle os libros para salvalos, arranca as follas e fai bolas que tira nunha caixa ao mar. Entón, esas bolas chegan a unha praia, esa nena ve unha bola, colle a bola, ve certas palabras e entón empeza a imaginar historias. E iso mesmo é a proposta que se lle fai ao alumnado. Inventar, traballar historias a través de certas palabras que se poden ler. Polo tanto, podemos facer todas as bolas que queiramos, coas palabras incluso pensadas que queiramos e que aparezan aí para a creación literaria. En 10 pistas, esta é unha actividade deste ano e feita nada máis que con nenos de quinto e sexto, na que se traballou, alguén falou hoxe pola mañá dos libros de Calafate de Almadraba, pois eu os traballo sempre tamén, porque é unha colección que me encanta para traballar os clásicos cos maiores,
de quinto e sexto, e neste caso traballamos El perro de los Baskerville, bueno, eses que vedes aí, Fantasma de Canterville, Hombre invisible e Frankenstein. Entón, a actividade se titula En 10 pistas porque nos damoslle aos nenos, damoslle unha carpeta coa portada do libro. Desa portada do libro, eles teñen que tirar a información de o título, obvio, o autor ou a autora, sabendo esas tres cousas, autor, autora e título, teñen que saber que etiqueta é. Polo tanto, con esa etiqueta van ao andel correspondente, collen o libro e do libro empezan a investigar para cubrir despois unha ficha que veredes ano e lugar de nacemento do autor ou autora, que outros libros escribiu, fotografía do autor, poden acceder a internet, mirar que argumento é, un fragmento que temos nunhas fichas preparadas, teñen que localizar cal dos 4 fragmentos é o seu, traducir o título a galego, hai libros algún libro que estaba en galego, pero non de todos, entón por eso collimos esa colección, están todos en castelán, e xuntalo cunha carátula de película do libro. As fichas nos as temos, son 10 fichas, e eles teñen que ir solicitando a ficha cada vez que van tirando a información unha vez que teñen o libro na man. Vale. Aí está a exposición, aí están as fichas que utilizaron. Esta primeira é para que se repartan os roles dos que formaron parte del, e esta ficha é unha ficha de avaliación de actividade. Aí é como queda o panel con todas as fichas, as 40 fichas expostas, e estos son eles traballando. Coñecendo Ferrol, se o vistes aí, para resumir, e xa non enlaces. Coñecendo Ferrol é unha actividade que previamente preparamos un folletiño de 8 páxinas, 10 páxinas, con 6 lugares significativos de Ferrol para coñecer. Eles son unha zona semirural, polo tanto, algúns non foron ao centro de Ferrol todavía, ou non polo menos para pasear, si ao burger, non sei que, pero sí, pero non para coñecer. Polo tanto, preparamos un folleto para traballar con eles nas aulas e despois lles preparamos a eles un libriño parecido, pero sen fotografías. Entón, primeiro traballámolo, despois vamos a Ferrol con eles. Temos unhas preguntas preparadas que teñen relación con eso que traballamos a semana anterior. Esas preguntas facémolas nos sitios nos que estamos parando. A medida que eles contestan ben a esa pregunta, se lles entrega un cromo dese sitio no que estamos. E cando chegamos ao colexio, compoñen o libriño que lles das, pero colocando os cromos en cada un dos lugares. Vale? Aí, eso que vedes aquí é unha bolsiña que lles dábamos a cada un, unha funda de CD, que levan colgado o plano de Ferrol, donde íbamos ubicando cada un dos sitios que visitábamos e donde iban coleccionando eles os cromos. E aí están colocando os cromos no libriño. E despois se fai unha exposición, tamén hai puzzles que veríades aí, todo ten relación con Coñecendo Ferrol. O Día Internacional do Pobo Xitano, pois, bueno, unha celebración que facemos non todos os anos, coincide o 8 de abril, ás veces o celebramos, outras veces non, pero, bueno, é unha exposición que está donde se recolle a historia do pobo xitano, do seu éxodo, fotos antigas que están recollidas, que hai multitude de material, a verdade é que sí, a súa historia, un pouco de exposición que os poda identificar, e normalmente rematamos con unha actividade na que eles son protagonistas a través de contacontos, de baile, basicamente así. 7 contos para a convivencia é un formato similar ao que vimos, son 7 aulas, 7 lugares do colexio, en cada aula un conto e en cada conto un conto e unha actividade. Os nenos circulan por esas aulas e isto é un exemplo, e simplemente van facendo esas actividades, pero despois nesa mesma semana, na hora de ler, que nos atemos dende as 9 da mañá, 9 menos 5 a 9 e cuarto e a primeira hora da mañá, xa sei que somos dos poucos, aparte deso, traballamos estes libros en cada aula. A Xoaniña Rosmona, xa vedes aí, por 4 esquinitas de nada, bueno, vedes aí os libros que traballamos, e os que están en verde que teñen enlace a uns cuestionarios que fixemos co alumnado de sexto, de quinto e de sexto.
Son cuestionarios que traballan eses libros e que se poden contestar online a través do blog e que nos chega a información aos profes. O de Gonzalo Moure xa é caso á parte. Houve moitos escritores que visitaron a nosa biblioteca, pero o caso de Gonzalo Moure foi unha cousa excepcional porque a partir de aí se crearon moita actividade ao longo dese curso e o posterior, pero así, para darnos unha idea, basicamente traballamos os seus libros, preparamos a súa visita. Aí vedes que temos posto hasta a cama de Cama e Conto, que é un dos seus libros que traballamos cos pequenos, e creamos tamén expectación para que estivesen desexando coñecelo. Así foi que nós nunca accedemos ás editoriais a isto de nos compras tantos libros e te levamos ao escritor e tal. Non o facemos, empezando porque somos tan pouco alumnado que xa, pero non. De forma ética tampouco nos parece algo demasiado... Non o debemos de facer. Pero desta vez, simplemente, desta vez a posteriori, cando xa sabíamos que viña Gonzalo Moure, que eu levaba intentando anos e anos, tantos libros traballamos, enchoupamos os cativos de tantos libros del e chegan ao corazón de tal forma que tivemos un montón de libros que ese día el asinou. El o que fixo foi poñernos en contacto co proxecto Bubixer do Sáhara. Entón, a raíz de aí tivemos intercambio de correspondencia con nenos de alí. Eles enviaron cartas e nos enviamos un libriño en donde todas as cartas iban encadernadas, digamos. E, aí vedes, aí estamos dormindo. Pois isto sí se está rematando. Que todas as actividades que podemos as integramos, máis xa na biblioteca, unha ex-profe que contamos con ela todavía. Entón, chegou unha maleta de chispa, toma, máis xa na biblioteca. Todo o que poida ser o relacionamos. Nun despiste zas, torneo de xadrez. Eu estaba no encontro de bibliotecas escolares o ano pasado. Cando cheguei un venres, cando cheguei o luns, as nenas e os nenos de sexto tiñan montado que para a semana seguinte había torneo de xadrez na biblioteca. E é que o ano anterior fixéramolo. Pero o segundo ano foron eles. Si así, directamente, e nun despiste zas, é así porque foi así, Chegamos e xa tiñan os cartéis colocados e xa tiñan argallado como iba a ser o torneo dese ano. E afluencia masiva, etcétera, etcétera. E isto é lendo, mentras van actividades extraescolares pola tarde, como sempre temos libros de exposición fora, pois sempre os ves aí e tal. E estos son audiovisuais, se queredes entrar, entrades no de Biblio Xoan Farias e a partir de aí no resto, porque isto está cos enlaces rotos. E xa está. Grazas.